Ás veces digo amor e só teño silencio. Ás veces digo patria e sei soamente que esta é a terra que nos deron. E nela asento os meus pasos para sempre. Sen máis preguntas. Ensarillando o vento. Ás veces digo amor e ninguén fala. E segue o tempo caindo lentamente, medido polo espasmo do reloxe. E ti pasas, sen mirar, sen me mirar. Como un fantasma, enviso aquel outrado sen me ver. E digo un pouco máis, calada. Levo o selo do teu desleixamento sobre os beizos e sinais no meu brazo da túa ausencia. Levo o rostro mancado e os dentes mal feridos de tanto afastamento. Ás veces, ver tus ollos sobre a terra, miro desguello a fiestra do suicida, repito amor e soeca o silencio no baldeiro.